En Lugo, un bar gañalle unha demanda á Liga de Fútbol Profesional que podería traer moitas consecuencias. A xustiza dalle a razón á propietaria desta hamburguesería contra a Liga de Fútbol Española que a denunciara por emitir partidos sen suscripción. Todo comezou en 2018 cando a propietaria deste establecemento se deu de baixa da canle de pago que emite o fútbol porque non lle compensaba economicamente. Pouco tempo despois, varios inspectores visitaron o establecemento e comprobaron que seguían a emitir partidos de Liga e de Champions a través dun dispositivo que pirateaba o sinal desa canle de pago. Daquela, a Liga denunciou a muller e o xuízo celebrábase o ano pasado, dándolle a razón á propietaria do establecemento. Agora, a Audiencia Provincial de Lugo ratifica esa primeira sentenza, considera que a propietaria do establecemento actuou sen mala fe e sen ánimo de lucro nun auto que supón a vitoria dun pequeno establecemento de barrio contra toda unha entidade como é a Liga Española de Fútbol e a súa cruzada contra a piratería.